Amicos celebrou por todo o alto o Día Internacional da Discapacidade cun multitudinario festival no pabillón de Barraña, en Boiro. Ademais, os usuarios da entidade asistiron nenos de outros centros educativos do municipio e, como convidada de excepción, a conselleira de Política Social. Hoxe Boiro é un espello do que queremos que sea todo Galicia. Unha cidade que traballa pola diversidade, que traballa pola inclusión real de todas as persoas con distintas capacidades. Queremos que Galicia sexa unha comunidade que abraza a todos e a todas. Queremos que Galicia sea unha comunidade aberta, integradora. O alcalde de Boiro quixo tamén sumarse á celebración, destacando as capacidades de todas as persoas, independentemente da súa diversidade funcional. Todos somos diferentes, temos diferentes potencialidades, diferentes cousas que ofrecer á nosa sociedade. Este é o día de demostrar que esta xente, os dependentes, as persoas que teñen diversidade funcional, poden aportar algo á sociedade. A organización do festival contou tamén co apoio de Gealsa, que colabora non só nesta, senón en moitas outras iniciativas desenvolvidas dende o Centro de Formación Profesional de Amicos. Empezaron xusto esta semana hoxe a preparar os paquetes de Nadal que vamos a regalar aos nosos empregados. 4.000 paquetes de Nadal serán feitos polos usuarios de Amicos neste taller ocupacional. Aparte, este ano fixemos que esa colaboración sexa todavía máis visible e nas caixas que entregaremos, aparte de evidentemente o noso logo, hai unha referencia a Amicos que espero que vos guste. Compre lembrar que Gealsa tamén colabora económicamente na dotación de recursos, como foi o equipamento da aula de estimulación temperá do Centro de Comoxo.